A xornada electoral do 28 de maio non rematou con boas novas pro BNG de Pontevedra. Despois de 12 anos, a candidatura encabezada por Miguel Anxo Fernández Lores perdía o apoio maioritario da veciñanza. Na vindeira corporación, os nacionalistas terán 9 edís en lugar de 11. Teño que decir que, efectivamente, os resultados mándanme un recado, un aviso, que queren que o faga moito mellor. É obvio que a lectura pode ir por aí, e eu tomo nota. Quero dicir que tomo nota. Iso sí, Fernández Lores confía en reeditar o seu pacto co Partido Socialista para manterse na alcaldía. Non, xa temos experiencias anteriores, non hai ningunha diferencia nin preocupación nese sentido. Necesito apoio para ser alcalde, non? É obvio que hai unha lista que é máis votada que a nosa, pero eu entendo que os cidadáns de Pontevedra queren que o BNG siga na alcaldía e Miguel Anxo Fernández Lores tamén. Hoxe o candidato do PSOE Iván Puentes advertía que para repetir o bipartito no Concello os nacionalistas terán que sentar a negociar. Pois iniciamos un novo tempo. A corporación municipal que saiu destas urnas non se parece en nada á corporación municipal que tiñamos ata o día de hoxe, os equilibrios son xa totalmente diferentes. Puentes destacou os resultados do PSOE en Pontevedra, pasan de 4 a 5 edís, nun contexto no que ademais a formación baixa de xeito xeralizado. Non hai maiorías absolutas, non hai ningún partido que vai a ser muleta nin bastón de ninguén, nin que vai a prestar os seus votos a cambio de nada, e que, por tanto, haberá que negociar. E hai cuestións nas que o BNG e o Partido Socialista estamos de acordo e coincidimos en moitas, e levámoslo facendo 24 anos, e hai cuestións nas que discrepamos. Ese pacto, esa fórmula de goberno, terá que ser un resultado da suma de ambas visións da cidade, non dunha soa. Tamén foi noite de celebración do Partido Popular. A formación converteuse na forza máis votada despois de 12 anos. A candidatura de Rafa Domínguez subiu dos 9 aos 11 edís. Somos de largo el partido más votado y nos hemos quedado a menos de 100 votos de conseguir el concejal número 12. Pero estamos realmente encantados. Creemos que en este momento los pontevedreses han depositado su confianza en el proyecto del Partido Popular. Domínguez destacou que o partido quedou a menos de 100 votos de conseguir o seu 12º representante na corporación, uns bos datos nos que ten especial peso o rural pontevedrés. Un proyecto joven, un proyecto con ganas, un proyecto ilusionante y sobre todo un proyecto de futuro para la ciudad de Pontevedra.